Ola, cascarilleiros, xa estamos de volta despois da paréntese do verán con algunha idea menos vista e unha noticia. Dado que superamos os 250 seguidores, que foi a cifra que nos puxemos para darnos así algunha outra homenaxe, a partir do día 10 imos participar no certame Youtubeiros, que é unha iniciativa para tratar de fomentar e de dar certa relevancia a aquelas canles de YouTube que se fan en lingua galega. Polo tanto, queremos estar aí, así que estade atentos porque se cadra necesitamos de vos. Por outra banda, imos comezar cun vídeo moi sinxeliño que eu xa tiña pensado facer, mais que responde a unha dúbida que nos fixo a través dos comentarios Bento Ferreiros, que é a diferenza entre segredo e secreto. En primeiro lugar, un segredo, que é o que tedes aquí segundo o dicionario da Real Academia Galega, é o substantivo. Pola contra, secreto é o adxectivo. Polo tanto, eu podo contarvos un segredo, de acordo? Pero cando non debedes relevar o contido de algo que eu vos conto, ese contido é secreto. A diferenza é moi simple, eu creo que con iso debería bastarvos. Non vos desesperedes se despois seguides confundindo, porque inda que entendades teóricamente a distinción, logo liámonos que iso pásanos máis ou menos a todos. Quedadevos coa frase: contoche un segredo, mais o contido do que che conto é completamente secreto. A ver se así.